Na noite do 31 de outubro a 1 de novembro celebramos o Samhain, unha festa chea, entre outras cousas, de cabazas. Polo tanto, hoxe imos falar sobre a química deste froito. O composto químico responsable da característica cor laranxa das cabazas é o beta-caroteno, que tamén atopamos nas cenorias. O beta-caroteno é o carotenoide máis abundante na natureza e o máis importante para a dieta humana. Cando nos amaín preparamos as cabazas e lles damos a forma característica, ao cortarlas libérase un composto chamado cis-3-hexenol, un alcohol responsable do aroma das cabazas. Como curiosidade, se a hora de iluminar a cabaza non nos conformamos coa tradicional candea colocada no seu interior, podemos impregnar o exterior da cabaza cun desinfectante de mans e prenderlle lume, o que dará lugar a unha intensa chama azul grazas ao alcohol presente no desinfectante, que adoita ser isopropílico, propílico ou etílico.